O día grande da 44 feira do viño de Amandi reuniu centenares de persoas en Sober nun domingo solleiro no que se premiaron os mellores viños desta zona da Ribeira Sacra. O presidente da Deputación participou xunto ao alcalde de Sober, Luis Fernández, e resto de autoridades na entrega dos recoñecementos, destacando a calidade destes caldos e a importancia do sector vitivinícola para o Producto Interior Bruto da provincia. A institución provincial colabora coa feira cunha chega de 10.000 euros a través do Plan Único da Deputación. Todos os adegueiros levaron un diploma e unha peza de cerámica de Gundibos. José Tomé asistiu tamén ao pregón da feira que este ano pronunciou a xornalista con raíces en Sober, Lucía Rodríguez, que engabou os viticultores e viticultoras que levan o nome de Amandi e da Ribeira Sacra por todo o mundo. A do viño de Amandi é a feira máis antiga da denominación de orixe, Ribeira Sacra.